Ben, vamos neste vídeo intentar explicar as tres formas que temos para definir os elementos non XSD. Cando falamos desto un pouco na teoría, vimos que a hora de definir un elemento, eu cando defina, por exemplo, este elemento idade, podo facelo no propio sitio, é dicir, vou definindo todo por orden, defino as características que ten que ter a ficha, despois o nome, despois a idade, vou poñendo as condicións de idade, despois defino a idade de xubilación e poño as condicións de idade de xubilación. Podemos facer todo consecutivamente, todo dentro na estrutura. Eso ten un pequeno problema que, por exemplo, se aquí tuven que poñer algún tipo de restricción sobre o valor de edad, pensemos pois, en un XS integer que ten que ser un valor entre 0 e 30 anos, o que quero dicir que as restriccións que lle poñamos ao elemento idade seguramente as teñamos que poñer despois tamén para o elemento idade de xubilación. Iso vai a provocar que se nos vai a repetir, vamos a ter líneas de código repetidas en varios sitios. Ainda que aquí neste exemplo que é moi básico igual non ten moito problema, sí que non é boa idea ter que repetir moitas veces o mesmo código no XSD. Para evitar iso aparecen os tipos de datos. Entonces nós podemos facer a definición do elemento de edad de xubilación, en vez de dicir, xusto cando faga edad, dicir que é un número 22, podo dicir que edad é dun tipo de dato. Un tipo de dato que eu vou definir, un tipo de dato propio meu, que curiosamente vai a ser o mesmo tipo de dato que vai ser o elemento de edad de xubilación, co cal eu, no final do meu XSD, definirei un elemento tipo de dato co que eu vou traballar, tipo de idade meu, que vou poder utilizarlo onde me dé a gana. Que ganei con eso? Pois ganei, primeiro, que non se me repite o código, é dicir, as características que eu puxese para o elemento de edad só as vou ter que escribir unha vez. Aquí simplemente farei referencia a ese tipo de dato. Tamén ganei que, por menos do meu punto de vista, que se ve máis estruturado o XSD, para min é máis fácil de ver, pero bueno, eso xa é unha cousa particular de cada un de vos. Entón vamos a ver con este exemplo como se faría das dúas formas, é dicir, utilizando o tipo de datos ou non utilizando o tipo de datos. É o exemplo que tedes aquí, o ficheiro típico fichas con elementos ficha do elemento ficha, co seu atributo que ten un elemento dentro. Entonces a definición desto pues vai a ser, bueno, a indicar que, bueno, que o elemento fichas é un elemento complexo que vai estar formado por unha secuencia de fichas, neste caso dúas fichas. Cada ficha a súa vez vai ser un elemento complexo que terá un atributo e terá elementos dentro que vamos a considerar que son unha secuencia de elementos. Vamos a facer sencillo unha secuencia. Recordemos que secuencia que ten que vir o nombre, a idade, despois a idade de xubilación, despois a duración. Non poñemos ningún outro tipo de restricción. Entón vamos a pasar xa como sería un XSD que nos validaría eso. Este XSD que intento poñer aquí sería un XSD no que vou intentar non utilizar tipo de datos, é dicir, poñer todo de seguido. Vamos a empezar, nós temos un elemento fichas, pois empezamos a definir un elemento fichas. Evidentemente o elemento fichas vai ser un elemento complexo, pois bueno, temos que definir que o elemento fichas é un tipo complexo. É un tipo complexo que a súa vez vai estar formado, dixemos, por unha secuencia complexo porque ten distintos elementos. Vai ser un elemento complexo que vai ser unha secuencia. Unha secuencia de que? De elementos ficha. Evidentemente, temos aquí que o noso elemento fichas é unha secuencia dun elemento ficha e outro elemento ficha, vale? Puxenlle max ocorrencias igual a 2. Significa que, como moito, podemos ter dous elementos ficha. Se quixéramos que houvese máis, 3, 4, poñeremos o valor. Se quixéramos que fueran ilimitados por arriba, pois un bound. Se quixéramos que non houvese permitíramos que non houvese ningún elemento ficha, poñéramos mínimas ocorrencias igual a 0. Entonces agora, como estou facendo todo en secuencia, paso a definir o que sería cada un dos elementos ficha. O elemento ficha, cando vedes aquí, vedes a súa vez que calquera colla o que colla, pois vai ser un elemento complexo porque ten atributos e ten ten atributos e ten elementos dentro. Ojito con este atributo de aquí, con este elemento de aquí, porque vai ser un tipo complexo porque ten atributos, pero a súa vez é un simple content porque ten texto dentro, é dicir, además de ter atributos, ten texto. Eso era un caso particular de elementos que vamos a ver na definición, pero que había que meter ya coletilla de simple content. Vamos a seguir entonces a definir o noso elemento ficha. Vale, o elemento ficha pues vai ser un elemento complexo. Se dixemos que era complexo, formado por que? Bueno, pues entonces nos agora por unha secuencia. Unha secuencia de que, fixadvos tamén nesto, temos o elemento ficha e unha secuencia dentro deste más, na definición de secuencia, van a estar os elementos XML que forman parte do meu ficha. Vai estar o nome, vai estar a idade, vai estar a xubilación, vai estar o elemento de duración. O atributo asociado á ficha, fixadvos que se fai despois fora xa da secuencia. Temos a secuencia, cando acabei de facer a secuencia, defino o atributo número, neste caso, cerro o elemento complexo, cerro o elemento que estou facendo de ficha, cerro a secuencia, cerro o complex type, cerro o elemento principal e cerro o esquema. Isto sería o conxunto total do noso XSD.
¿Qué nos falta? Mirar cómo está a secuencia. A ver, ¿por qué está formado cada elemento ficha? Como vistes antes, cada elemento ficha va a ser unha secuencia de varios elementos. Pois vale, vamos a ver os elementos. Entón, temos elemento ficha, é un tipo complexo, que é unha secuencia, vamos a desglosar a secuencia. Entón, agora aquí é onde temos que ir empezando a poñer cada un dos elementos. Entonces vou cerrar para que se vexa un poquinho máis ordenado. Este sería a miña secuencia de elementos que forman o meu elemento ficha. Entón, fixadevos que eu aquí non fago referencia a ningún tipo de dato. Isto significa que eu estou definindo aquí na propia estrutura, estou definindo esos elementos. Empezamos por orden. O primeiro elemento que vou definir é un nombre. Por qué? Porque é o primeiro que me aparece aquí. No nombre non teño ningún tipo de restricción, simplemente me pon que nombre non me poñe ningún tipo de que ten que ter unha longitud, que ten que ter nada, é dicir, un texto simple. Pois entonces pasamos eso, pois é un nombre, un elemento tipo nombre, tipo string, non poño ninguna restricción, e xa se acabou aquí a definición do elemento. Se neste momento me houberan dito que o nombre tiña que ter, non sei, pois unha longitud de 50, unha longitud de 30, bla bla, teríamos que seguir detallando hacia baixo e poñendo aquí xs dos puntos restriction base, xs string, xs dos puntos max length, poñíamos aquí toda a definición. Non é o caso, dime simplemente que o nombre é un string, bueno, pois tal como isto. Pasaríamos só o elemento idade, vale, pois vamos a definir o elemento idade. O elemento idade sí que se ten algunhas cousas, porque se vos fixades, no XML a idade vai a ser un número, eu quero poñerlle algunha restricción a esa idade, que non me metan calquera valor. Entonces na idade xa teño que definir, este é o meu elemento idade, pero teño que dicir por que está formado, cales son as características do elemento idade. Evidentemente idade vai ser un tipo simple, por qué? Porque eu aquí en idade só é un número, entonces estos son elementos simples, non é un complex type, é un elemento simple, e quero que teña unhas certas restriccións, quero que sea un número integer. Cando facemos un elemento, unha restricción, sempre temos que poñer primeiro a base. A base é sobre que elementos estou traballando. Estou traballando sobre os integers. Bueno, pois mira, edad é unha restricción sobre os números enteiros. A restricción que eu puxo neste caso é que o valor mínimo que podo usar exclusivo, é dicir, o mínimo que non se pode utilizar é un -1. Estou indicando con isto que a idade ten que empezar no valor 0, como mínimo. E o máximo exclusive está o 131. Bueno, con isto estou definindo unhas características para o meu elemento idade. E fixadevos que xa estou poñendo directamente non definín un tipo de dato, xa estou poñendo as características aquí. Pasamos agora ao seguinte elemento, que sería a idade de xubilación. Vamos ver a idade de xubilación. A idade de xubilación vai ser algo parecido. Cal é o tema que teño que volver a poñer aquí? Eu igual, ahora xa vamos vendo un poquinho o interés dos tipos de datos. Teño un elemento que se chama idade de xubilación, que vai ser un tipo simple, restricción dos integer, mínimo inclusivo. Xo puxen adrede así para utilizar as mismas restriccións co de arriba. Se vos fixades, xa estou copiando e duplicando outra vez o código. Isto xa sei que é un exemplo moi básico, pero vedes que realmente isto non ten moito sentido ter que repetir estas líneas todas de código. E como me evitaría iso? Habendo dito, o sea, definindo que a edad é de tipo de dato X, e me lo veo despois no seguinte exercicio, da seguinte forma, e este elemento que é dese mesmo tipo de dato. E despois definiríamos abaixo o tipo de dato, co cal nos evitaríamos polo menos repetir esta información. Seguimos con isto, entonces definimos o tipo de edad, definimos o tipo de xubilación. Que me queda ahora? Quédame o elemento duración. Vale, que se me moviu isto. Entón, estábamos con definir edad de xubilación, co cal vimos aquí que temos xa a definición dos elementos. Bueno, e que me queda despois? A duración, vamos a ver como era o elemento duración que teníamos aquí. Duración é o que vos dixía antes, que é un elemento complexo porque ten atributos, e depois tamén ten texto. Bueno, pois a definición de eso sería algo como isto. Un elemento duración é un elemento complexo. Metemos a coletilla de simple content por isto, porque é un elemento que a maiores de ser complexo ten texto. Entonces isto sería simple content. Simple content que ten que é unha extensión dos string, é dicir, vamos a meter aí texto, e despois ten un atributo que se chama número de horas, non poño ningún tipo de información sobre ese atributo, vale? Igual aquí xs string vemos que non ten moito sentido porque o número de horas eu iba a meter valores numéricos, pero bueno, dá igual. Entón, cerramos extensión, cerramos simple content, cerramos o complex type, cerramos o elemento, cerramos a secuencia, e aquí estaría definido o noso XSD sin reaproveitar o código, sin utilizar tipo de datos. O tema é que visualmente, isto é un exemplo moi corto, pero visualmente isto non queda para min personalmente, para empezar, hai cousas que se repiten, non deberían, e para continuar non me queda especialmente sencillo de entender.
de ver así de golpe cal é a estrutura dese ficheiro que estamos tratando. Si esta mesma información a trasladamos utilizando o tipo de datos, a sintaxis é algo polo estilo. Vamos a mirar o ficheiro, vamos a miralo con calma, porque realmente é exactamente o mesmo co anterior, só que o que fago é sacar tipos de datos afora. O primeiro que vedes xa é que cando fago a estrutura de fichas, cando montamos o elemento fichas, empezamos con fichas, vai ser un elemento complexo que está formado por unha secuencia igual que antes do elemento ficha. Neste caso lle puxen que podía haber moitas fichas, vale, porque estaba así. Cada elemento ficha que lle pasa, que é un elemento complexo formado por unha secuencia, xa non me paro porque é o mesmo de antes. O nombre deixo como antes, fixámonos nesto, o nombre está igual que antes porque o nombre, cando me dixeron aquí o XML do nombre non me di ningún tipo de restricción, bueno, pois ponemos directamente un XString, non ten maior importancia, non ten nada máis que facer. Po elemento idade, o que fago é dicirlle que é de tipo, e poño o nombre ao meu tipo de dato, creo o meu tipo de dato. Fixadvos que eu defino o elemento, digo de que tipo é, e se hacer xa pecho o elemento. Despois aquí abaixo xa definirei cal é ese tipo de dato, que significa ese tipo de dato. En mesmo momento tamén fago xa o elemento seguinte, defino o elemento, é a subiración, type, creo o meu tipo de dato. Cal é a ventaxa? Que eu estou utilizando o meu tipo de dato para dous elementos ou para os que me fixeran falta, pero só definín unha vez aquí abaixo o meu tipo de dato. Se miramos, fixadvos que a definición do tipo de dato está fora do que sería, digamos, a estrutura xeral do ficheiro, vale? Vedes que aquí é o meu elemento fichas, que cando desgloso, empezo o elemento fichas, faise toda a secuencia, cerras o elemento fichas aquí, eu despois fora, evidentemente antes de cerrar o esquema, pero fora da estrutura, digamos aparte, se o comparades con programación, nunha función aparte, nunha librería aparte, defino ese tipo de dato. Mira, cando me chames o tipo de dato, creo o meu tipo de dato, ese, bueno, poñemos simple type, creo o meu tipo de dato, é unha restricción dos integer que o mínimo inclusivo, o mismo de antes, só que o saquei afora, é só que lle puxen un nome, é só que vou facer referencia a él con un nome. Entón, esta era a seguinte forma que vimos para facer referencia a tipos de datos. Se vos fixades, tamén puxen a outra forma que hai, porque dixemos que había tres. Temos poñer todo a continuación, como se fixo aquí, usar tipos de datos que, bueno, que a min me parece interesante, tipo de datos, vale, que organiza bastante a información. Cando digo que organiza a información é que eu cerro isto, eu aquí xa teño a miña estrutura do meu XML, é dicir, visualmente non teño falta de analizar os detalles de como está o crea tipo de dato. Para min vese mellor isto que se vería facendo así, pero bueno, eso é unha cousa que tedes que valorar vos. Que puxen aquí un exemplo do que sería o último sistema que temos para definir, que é utilizar referencias. É moi parecido a utilizar o tipo de dato, pero utilizar referencias. Cal é a diferencia? Que cando fago esta referencia, realmente fixadvos que desaparece name e data de xubilación, porque a está utilizando aquí abaixo, vale? É dicir, arriba teñamos name e data de xubilación asociado a un tipo de dato, porque no XML me ven e data de xubilación, vale? E agora, no que estamos agora, o que fago é méteme agora, despois da xubilación, métesme un elemento que faga referencia á duración, telo aquí abaixo, un elemento que faga referencia á duración, é o mesmo que houbera posto aquí, xs element, name, duración, type o que fose, o nome que lle puxese, pero utilizo referencias. Isto está apuntando a este elemento que teño aquí abaixo, un elemento duración. Desglosamos e sería, agora miramos cal é a estrutura do elemento de duración, pero sería o mismo, insisto, que se en vez de poñer referencia a duración lle puxeramos name, duración, type, creo o meu tipo de dato duración, e despois definir aquí abaixo xs simple type, name, creo o meu tipo de dato duración, o mismo, só que utilizando referencias. Entón, como definimos o elemento de duración? Con isto xa acabo o vídeo. O elemento de duración xa vimos antes que era un elemento complexo, porque ten atributos, e ademais é un simple content porque ten texto. Bueno, pois a definición dese elemento duración, se algo deste estilo, duración, en tipo complexo, formado por un simple content, que toma como base os strings, que ten un atributo horas, o mismo que vimos antes, pero simplemente sacado afora un elemento de referencia. Visualmente, se son ejercicios grandes, eu creo que utilizando tipos de datos referencias, pero principalmente tipo de datos, que a estrutura é máis fácil de entender.
máis fácil, e é máis fácil localizar un erro, porque non vos vai dar erro esta línea, vai vos dar erro, imaginemos que temos un error na idade de xubilación, pois sei que é un tipo de dato, creo o meu tipo, é moi fácil ver onde está esa definición. Para min, polo menos, é máis fácil velo aquí que velo internamente aquí. É máis, aquí se tedes un error, terías que corregilo aquí e revisar todo o XSD donde estuverades usando eso. Vale, e hasta aquí este pequena intentar aclarar un poquinho o funcionamento desto.